Radio Líder Santiago achégase de novo ao Concello de Brión. Aproveitamos a fin de semana o bo tempo. Onte estivemos no día grande da Romería de Santa Minia e aproveitamos tamén a fin de semana para falar cos devotos, cos romeiros, cos protagonistas. Señoras e señores, benvidos á Romaría de Santa Minia. Centos, milleiros de devotos, de visitantes, e algúns deles, moitos, están facendo cola para visitar a Santa Minia e pedirlle pois as súas cousas. Hola, bons días. Hola, buenos De onde son? De Covas de Ames. De Covas de Ames, e que fan por aquí? Agardando a cola. Que non se lle pase ninguén. Salimos da misa e vimos onda Santa. Bueno, a visitar. Sí, hombre. Hai que visitala todos os anos. É verdade. Como vende xente este ano? Cerquiña, que? É daqui ao lado. Sí, moita xente deste ano aquí. Sí, moitísima, O día acompaña. Ayer tamén sei que houve moita xente. Moitísima que estivemos nós tamén. Pois hoxe tamén, Pois nada, pois a disfrutar. Que na misa estaba cheo. Sí, os días. Acompañando aquí a muller. Pois nada, benvidos a Brión. Vale. Que tal están? Esperando a cola. Estamos moi bo, é para salir na televisión, non? Sí. Eu quero salir á noite. Por que? Que pasou a noite? Porque a Non noite lle gusta o día ou que fon pasa? ao bamboleo. Ah, foi? A e agora Estivo a ali. ver se saio agora tamén. Pois estaré pendente para vela. Ah, sí, Na sí. radio, na tele, saben todos lados, é famosa. De onde son vostedes? De Tordolla. Bueno, as dúas. Sí, Sí, as dúas de Tordolla. Fostedes a misa, que fixestedes aquí? Non, Chegaste viñamos. agora xa. Íbamos para a misa, pero non hai. Hasta a tarde. Ata tarde, ¿no? Claro. As 4, creo. No sé Sete. canto. As 7. Vale. Pues a 7 hai misa aquí en Brión. A visitar a Santa Minia. Exacto. Sí, sí. Veñen todos os anos. Eu veño hai moitos anos. Eu é a primeira vez. A primeira vez. Bueno, non sei se están ao tanto da imaxe nova que ten Santa Minia. Sí, sentino pola que teñe, nas redes que sociales. lles parece? A min, para min está ben, como se é Santa Minia. Eu non a vin, non sei, non podo opinar. Vou a ver agora. Esos comentarios. Nada, ela, pulgar para arriba, gústalle. Pues Vale. a disfrutar do día. Ala, chao. Hasta logo. A ver se nos vemos na televisión. Somos mazaricos. De Bueno, de Mazaricos en Brión, coa veliña. Coa veliña. É verdade. Fostedes a misa, non? Acabades de chegar, cando chegaste? Acabamos de chegar. Acabas de chegar agora? Sí, sí. Bueno, estamos máis ou menos no mediodía, ademais. Ala. Moita espera? Levan moito tempo aquí? Non. Chegamos agora. É a visitar a Santa Minia? Sí. É costume? Veñen todos os anos? Ou cando se pode? Cando se pode, sí. Bueno, pois nada, pois a disfrutar do día. Vale, Gracias. Estou falando con todo mulleres, falarei con algún home tamén. Hola, que tal? Hola, buenas. De onde sodes? A ver, de onde sodes? Somos de Santa Comba. De Santa Comba, todos por aquí. Os tres. Bueno, que cando chegastes a Brión? Levades tempo por aquí ou acabades de chegar? Acabamos de chegar. Acabades de chegar. Xa fun a misa, Xa ven de misa. Xa veño da misa, como sei, xa estou para ir por outro lado. Vale, quero preguntaros de Santa Comba, viste desa nova imaxe de Santa Minia, que está Sí. creando opinións de todo tipo. Que opinan vostedes? Para mí está ben, moi ben, que non é, bueno, moi ben. Sonrinte, non? Sí, Bien, moitos anos. Moi ben. Tamén por aquí. Moi ben, sí. Vale, o aplauso do povo de Santa Comba. Moi para guapa, Santa sí señora, Santa Minia. Pois cosa Para de- eso sabemos visitar. Aí está, están chegando xa, queda pouquinho. Gracias, hombre. Adiante Santa Comba. Buenos días. Acaba de finalizar a misa ou que pasou? Sí, Coa veliña, e fixeste collemos todo. a veliña, tomamos unha misa con devoción, Moi ben. agora imos a tomar o pulpo, dar un paseo por aquí. Un vermú antes ou non? Bueno, sí, Xa diga- o que lle apetece, De onde sí. sodes? De onde son? Que hai un grupiño De importante. Tordolla. De Tordolla. De Tordolla. Moi ben. Bueno, Sí. estou preguntando por polémica que hai ca nova imaxe de Santa Minia, que, bueno, gusta, non... Bueno, Que opinión ten bueno, vostede aquí entre nós? a miña opinión non parece que non é, bueno, a mesma como era, pero o que queira ir visitar a outra tamén pode ir, que eu tamén fun e... Tamén, é verdade, que había unha cola ali que vimos dali. Verdad? Nós fomos ao santuario, visitámosla. Ben, E agora vimos esa tamén aí, bueno, cada un ten as súas opinións. pois a verdade que sí. E a de Tordolla que non se molla. É verdad, digo eu tamén. Brioneses, que vos parece a imaxe de Santa Minia que tanta controversia está en redes entre a cidadanía? A ver, a xente máis nova, que opina? A ver, Arián, para ti. a ver, por aquí. Hombre, no sé, cambiar algo así que llevaba tantos años y da un poco así... no da muy buena espina la imagen nueva. Pero bueno, no sé, a lo mejor hay que innovar, no sé. ¿Misma opinión todas o alguien dice, vea, pues a mí? No, todas la misma opinión. ¿Sí? Está bien. Bueno, pues nada, la juventud de Brión tiene esta opinión.
Estamos con Sergio, mira ese pulpo aí. ¡Ay! Vaya pulpo precioso, vaya pulpo precioso. Grencheira aquí. Bueno, van chegando, hai xente que come xa tempraneiro. Sí. O primeiro pulpo que puseches aquí hoxe, que hora era? Sobre as 11:30. Sobre as 11:30 empecé a cocer o pulpo. Así xa. todo día. Todo día e toda a noite. Onte salimos de aquí ás 3 da mañán. Que foi duro, non? Madre mía, teño os dedos que non os noto, xa. Teño os dedos reventados da tixeira. Bueno, que tedes por aquí? Pulpo, churrasco. Pulpo, ¿no? churrasco, costillar de ternera, Tamén estamos vendo con aí. varios meses de cámara. Nada, de carne ao caldeiro e callos, que os fai o jefe moi ricos. Ai, xa va entrando a fame. Sergio, dille aí a xente que nos está vendo, escoitando, que emisora escoita. No, dillo. Radio Líder, en todas as furgonetas. Temos 8 furgonetas de empresa e 8 van Radio Líder. Aí. Cal vamos poñer? É a mellor, cal vamos a poñer? É a mellor. Non podemos poñer outra que non sea esta. Igual que vir comer o pulpo a Pulpería Porta, Pulpería Porta, hai que vir aquí. Porta, Aquí. É A Santa Minia. Po fin de semana que ven, San Breixo. En Barro. E despois? Despois vamos pa Mondoñedo. Eso xa nada, para o San Breixo en Barro, hai que vir. Porta, Pulpería Porta. Pulpería Preguntad Porta. por Sergio. Aí, Sergio Pulpeiro. Vamos a intentar falar con alguén. Vamos a intentar falar con alguén na sesión Bermuda Santa Minia. Bos días. Maraca, cerveza, gafas de sol e musiquiña. E colegas. ¿Cómo? Colegas. Hay que disfrutar los días. Hoxe coincide que é un día de sol e hai que disfrutar ca familia desta festa que é fenomenal todos os anos. De onde sodes? Nos somos no Milladoiro. Aquí ao lado. Aquí al lado, cerquiña. Vides todos os anos. Y no, bueno, Sempre que se pode. sí, bueno, siempre que se pone. Somos rapaces pequenos e temos que disfrutar, claro. Mira que apareceu por aquí. Que tal? Mira onde está Marcos Pereira. Aquí estábamos, aquí. Embrio na Santa Minia. Home, sí, un ano máis, a ver, sí, un ano máis a ver a Santa. Moi ben. Bueno, a ver a Santa, eso mismo. Ti viches a Santa? Sí, sí, A que está ali. na capilla e a nova... A nova non a vin aínda. Pero esta que iso é de unha foto de IA. Foi unha donación. Ah, vale. Bueno, explicounos a historia o padre José Luis e tal. Bueno, pues... Bueno, sonríe. pasa que como estamos acostumbrados, que non sonría tanto, pasa que é moi moderna, É moderna. Moderna, sí. Vexo moi actual, moi instagramer. ¿Verdad? Vexo moi instagramer, con seu filtro, está ben? Filtros, ten filtros. Filtros, o sea, está ben. Bueno, de romería en romería, Sí, cando non estás na tele. sí, nada, pero... Por aquí e por allá, facendo as túas cousas. De aquí para lá, pero eso, aquí xa é o segundo ano que vimos e nada, encantados. Bueno, algo que pedirlle a Santa Minia, así, desto de... Ai, o gallá saia esta Pois que cousa. non, que a ver se pode facer algo polo tempo. Polo tempo que non veña así tan... Tanto Aitor, ni tanto Isaac, ni tanta... Claro, e os bravos máis así, máis con calor. Pero despois, pouco máis ya hai que pedir, Non sei que se lle suele pedir a Santa Minia, pero... Oye, cada un o seu aí... Pero eu polo meu, mellor tempo. Bueno, esa última, Marcos. A como vai o vermú? Pois non sei, porque me invitou Fede e non teño ni idea. A canto foi? Supoño que será, no, digo... 50? No, digo que a 3, non? Imos comprobalo. Comprobado, Nada, graciñas, Marcos. Veña, por a vos. Aquí teño que saber. A canto vai o vermú? Están tomando vermú? 3 euros. Acertou Marcos Pereiro, Eu dixen 3,50 e tal, pero 3 euros. A nos cobraron 3 euros. Bueno, a eles 3 euros. Bueno, así me gusta. ¿De dónde sodes? A ver, ¿de dónde sodes? Estrada. Estrada. Bueno, pasando o día por allí. Hombre, claro, tomar un pulpiño, tomar un vermú y logo meterlle un pouco de... Un pouco de meneo. Normal. A vosa saúde. Graciñas. Gracias. Están aquí sentadiñas, xa bailaron ou van bailar agora? Imos bailar logo. Ah, vale. Así, Están tomando algo. así comamos o pulpo, imos bailar. Xa tomaron o pulpo? Imos tomar e de despois tomar bailamos. agora. Primeiro hai que tomar o pulpo e despois bailar. Moi ben. De onde son? A ver. Santa Comba. Vou poñer por aquí para que se ve, para que saia tamén de Santa Comba. As 3 da Santa Comba. Non, son de Mazaricos, esa de tamén de Zas ou por aí. De Zas. De Zas, e por aí tamén.
¿Qué está comendo? ¿Qué está roendo aí? Cacahuete. Cacahuete. Sí. Bueno, veñen todos os anos aquí a romería de Santa Minia ou... Eu só levo 4 ou 5 anos vindo seguidos, sí, por desgracia ou por suerte, por suerte. Bueno, Por suerte. visitou a Santa Santa, damos a limosniña e agora vamos a comer o pulpo. Moi ben. Bueno, oye, non sei se viron a imaxe nova de Santa Minia, Sí que a vimos, sí. que está a mí- tendo, bueno, un poquinho de opinións diversas. Non sei vostedes se lles gusta. Bueno, me gusta, pero me gustaba máis como era antes. Bueno, Sí, a verdad. e por aquí tamén. Sí. Vostedes está gustiño aquí, Sí, sí, moi ben. Así me gusta. Estamos servidos. Gracias. Nada. Que vos aproveite e que teñades un bo día aquí en Brión. Graciñas. Graciñas. Bonito. Somos los últimos 10 minutillos de mi actuación. Vamos a la. Esas manitos arriba. Manitos arriba, arriba, arriba. Eso me vio. Dándolle duro e facendo bailar aquí. Un poquinho meditando esta sesión Bermú para que a xente disfrute o pase ben. Bueno, musiquiña, latina, ritmo... Que lle mete? Sí, ritmo latino ahora para a sesión Bermú, como sempre, porque estamos acostumados aquí en Galicia. Vale, estás pola noite tamén? Sí, a noite estou a 1:45, xa con un poquinho xa de música actual para toda a xuventude. Pues nada, sigue. Moitas gracias. Dale.